en día? En que momento se extinguiu esa especie, se é que así foi? En que capítulo foi aniquilada polo capitalismo feroz ou condenada ao ostracismo? Estarán de acordo en que xa non existen esas persoas que contribuían desinteresadamente e de xeito decisivo ao avance das cidades. Aqueles que consideraban que a educación era un sector estratégico, que abrindo escolas pecharían cárceres, que a cultura era e sería no futuro o pillar central sobre o que construir unha sociedade máis digna, máis decente, menos contaminada. Non hai ningún García Barbón, ningún Ramón Nieto, ningún Xosé Doallen, Tomás Alonso ou Policarpo Sanz. Mágoa de algún nome feminino que acompaña estes, mais xa se sabe quen manexaba daquelas grandes fortunas. Moitas veces cismo arredor de como se podería reinventar o termo filantropía, en como podería ser adaptado aos tempos actuais. Pero de súpeto pásame como sucedeu esta mesma semana, que vexo o que está sucedendo en Grecia e o comportamento da Troika, do FMI, BCE e todas esas siglas frías como a porta dun enorme conxelador cheo de reses colgadas polo pescozo, e perdo a fe. Mas eu non vin aquí a falar de política, que non é o meu. Regresando a Brea Muiñeira, en numerosas ocasións cheguei a pensar que eu son escritora polo lugar do que veño. A Brea Muiñeira é un lugar onde conviven o real e o imaginario, onde habitan persoas que darían fantásticos personaxes para unha novela. Como ese home que adoitaba atar anacos de tanza dos rabos das mazás para colgalas da súa camelia e que lucisen ben fermosas. Non era esa a súa única excentricidade. Unha tarde que pasei por diante da súa casa, descubrín que no cordel que usaba de trandeira colgara unha chea de cunchas de centolas. E ali estaba el, cun gorro de ruso chantado na cabeza e tocándolle a guitarra española aos cadáveres das centolas. Coas centolas había unha certa fixación no barrio. Nunha das casas pintaran unha cuncha de centola de branco, meteranlle unha lámpada dentro e colgarana da parede. Cando prendían a luz pola noite, a centola iluminábase, semellaba un bicho do espacio exterior. Naqueles tempos, cando os televisores de plasma eran só imaginables en novelas de Isaac Asimov e os teléfonos tiñan cables e rodas de marcado, o meu avó dedicábase a subir aos tellados para reparar antenas e a arranxar aparellos de radio e teles. Arredor da súa casa había tripas destes bichos por todas partes, pantallas, tubos catódicos, bobinas, circuitos. Aquilo era como unha especie de almacén electrónico con alma. Sempre me pareceu que aquelas pezas tiñan algo de sagrado, que de algún xeito lle daban sentido ao seu mundo raro e tamén ao noso. Algunhas tardes, mentres ela amallama todos estes aparellos, eu lía os libros de electrónica que andaban polo seu taller. Recoñezo que non entendía ningunha soa palabra, mas cando un dos meus ídolos infantís, a bruxa Avaría, apareceu dentro da pantalla dun dos moitos televisores que tiñamos na casa, todo colleu certo sentido. Caín na conta de que a súa linguaxe, a da bruxa, me era moi familiar. Falaba na mesma xerga que o meu avó. Émbolos, rotores e turbinas son o misterio da economía. Hercios, vatios e turbinas, produzo crisis e ruínas. Subirei o prezo do pan. Viva a economía, viva a Guerra Fría. Filas e filamentos, xa gañei un 10%. Os meus émbolos chimpan ben contentos. Viva o mal, viva o capital. Revolucionario, verdade? Revolucionario que unha nena de 6 anos, como tantos outros nenos e nenas daquela época, tivesen como referente un programa no que se falaba nestes termos. Programa que, por certo, era emitido nunha canle pública. Hoxe, non o poderedes negar, a bruxa Avaría acabaría cunha mordaza, esposada, arrestada e desafiuzada do seu propio programa de televisión. Condenada ao silencio, e sempre o silencio, e si xa sei que dixen que non ia falar de política. A honestidade, así como a educación, a xenerosidade e moitos outros valores que para os nosos antergos eran que lle daban sentido a todo, o que facía que o mundo xirase cunha inercia diferente actual, perderon consistencia co paso dos anos. O tempo resultou serlles moi cruel, unha navalla co gume infectado. Penso agora nos vigueses que o 11 de agosto de 1911, reunidos na illa de Toralla, propiedade de Martín Echegaray, aportaron o capital inicial para crear a compañía Tranvías Eléctricos de Vigo
e dotar así a cidade dun medio de transporte axeitado aos tempos. Eu tiña 7 anos cando a precariedade laboral dos anos 80 nos obrigou a mudar de casa e deixar a brea muiñeira. E de súpeto, no medio do trauma, atopeime vivindo no outro extremo da cidade. Beade foi para min moitas cousas. O lugar no que presenciei a primeira matanza dun porco, onde fun a vendima, onde gabeaba polos eucaliptos e polas cerdeiras e acababa coas pernas cheas de rabuñaduras, onde me fixen un pouco salvaxe, onde as señoras levaban capachos de verdura na cabeza e falaban con geada. Pero, sobre todo, Beade foi o lugar no que aprendín a devorar libros e onde me acheguei ao galego de xeito definitivo. Como por aquel entón a miña nai non tiña carné de conducir, cando chegaba á feira do libro, ela, a miña irmá e máis eu montábamos no Oito, aquel vitraxa vello con asentos de madeira que sempre pasaba a deshora e que tardaba un mundo en chegar a destino. Eu pechaba os ollos e casi podía cheirar o recendo das pataquiñas que vendían no posto da Alameda. Era un ritual. Íamos á feira do libro e comíamos patacas e ás veces media dúcia de churros. Agora vivo no barrio de Navia, un lugar no que a xente me coñece como a que fala galego. Ignoro o número de persoas galegofalantes que hai en Navia. O que si sei é que somos unha auténtica rareza. En Navia, ata as paredes falan castelán. Hai uns versos que acompañan un mural que un artista pintou nun parque que todas as tardes está ateigado de picariños e que se me cravan no estómago cada vez que saio a despexar a cabeza. Pola contra, teño que dicir que levei unha grande alegría cando descubrín un mural que homenaxea a recentemente finada María do Carme Krukenberg, ubicado nas escaleiras que acceden a Rosalía de Castro. A súa expresión, reproducida de xeito maxistral polo artista Marcos M. Puchinger a partir dunha fotografía de Isaura do Campo e acompañada polos versos da poeta, é un galano. Vigo é un caldo de cultivo para a cultura galega. Escritoras e escritores transitan as súas rúas discretamente, como animais a espreita. Reúnense nos bares, xúntanse uns nas casas dos outros ata horas intempestivas, maquinan plans, perpetran novelas, poemas, relatos, crimes e paixóns. As letras, sempre as letras, que como as patas dun milpés van sostendo o corpo da nosa literatura. Hainos que teñen o seu centro de operacións no mesmísimo centro de Vigo. Agustín Fernández Paz e Francisco Castro son veciños do Areal. Xavier Xil Xardón e Sabela González de Rosalía de Castro. Marcos Calveiro vive no barrio de Teis. Clara do Roxo na Hisparidade. María Xosé Queizán na Rúa Regueiro. Daniel Andesa no barrio de Navia. A poeta ceense María Lado en Coruxo. Elvira Ribeiro, veciña do Calvario. Ana Alfalla no meu queridísimo Beade. E moitas outras percorren estas mesmas rúas a diario. Yolanda Zúñiga, Xina Vega, María Reimóndez, Antonio García Teijeiro, Laura Cabeiro, Neves Outelo, Manuel Veiga, Víctor Vaqueiro, Fran Alonso, Jacobo Fernández Serrano, Inma López Silva, Anxo Fariña, Cid Cabido, Fran Pelorenzo, Pedro Feijó, Manuel Forcadela e tantos outros que te habitan, Vigo, que coñecen as túas entrañas, as túas reviravoltas, o teu lado máis cruel, os teus recantos escuros e aquel outros que destilan luz. Sería unha magnífica iniciativa que a da nosa querida Krukenberg fose a primeira de moitas paredes ilustres, porque facer visible os nosos autores ten moito de filantropía, de investir en cultura, de poñer en valor uns versos que se sean co latexo da cidade, ou a frase dunha novela que se retorce nalgún barrio, nalgún edificio, nalgún piso dunha escritora, no disco duro do seu ordenador. Eu quero ver murais de María Xosé Queizán e de Agustín Fernández Paz. Eu quero que as túas paredes, Vigo, sesan testemunho do teu prisma máis brillante. Hai unhas poucas semanas, Amazon situou a Vigo como a 6ª cidade lectora de España, cousa que me sorprendeu bastante. Eu non sei canto de intereseiro, nin canto de certo hai en semellante afirmación. O que si sei é que os nenos e nenas de Vigo, a marxe da precariedade da rede de bibliotecas, e desde aquí os meus parabéns á biblioteca, a Xosé Neira Vilas e a Juan Compañel, que están sempre aquí facendo país, dicía que os nenos e nenas de Vigo len. Pola contra, eu escoitei xente cargar contra os libros de prescripción educativa.
contra o funcionamento do sistema literario galego. Escoitei argumentacións dirixidas contra as feiras do libro, contra os nenos que non len, contra os e as adolescentes que non len, contra o profesor que le mal e recomenda mal, contra os escritores e escritoras que escribimos historias que non interesan, contra as autoras e autores de leaks que escriben baixo supostas receitas, contra as editoras que editan mal, que están ao servicio do mercado, que realmente non están dentro do mercado de xeito normalizado, que editan obras que ninguén merca. Tamén contra os que non mercan libros, contra os que mercan libros malos, contra os que mercan obras demasiado elevadas e logo van por aí dándoselas de intelectuales, contra os poetas de bar, contra o reintegracionismo, contra o galego de toda a vida, contra o galego normativo, contra o galego en xeral e en particular, contra as ciencias en galego, contra as matemáticas en galego, sempre contra o galego e contra nós mesmos, pero aquí seguimos. E basta xa de lapidarnos, pero o que aínda é moito peor, de autolapidarnos. Eu vin cousas que vos non creeríades. Eu vin bares de Vigo ateigados de xente, criaturas nocturnas amarradas a un botellín de cervexa, agardando a que empezase un recital. O Golem, o Hipólito, o Alma detrás do marco, en Sanche de 4x4 e moitos outros foron e siguen sendo testemunhas, algúns non porque se apecharon, por desgracia. Eu vin feiras do libro cunha ringleira infinita de casetas, por fora todas iguais, pero por dentro, cada unha cun universo particular que te convidaba a exploralas coa curiosidade dun coleccionista de obras de arte que leva monóculo e bigotes de puntas reviradas. Vin nenas e nenos pasmados, escoitando como nace unha historia, a razón do seu xerme. Eu vin cousas que vos non creeríades. Vin ao Leo de Matamá cantando pola Rúa do Príncipe o mítico Eu nunca serei yo. Vin presentacións de libros a reventar de público. Vin exitosos roteiros literarios por escenarios vigueses de novelas con persoas anotadas en lista de espera. Vin bandeiras multicolor ondeando nos concellos e sí, xa sei que isto non ven a conto, pero apetecíame dicilo. Vin portadas de libros onde saen edificios de Francisco Castro Represas e con mapas de cidades impresos nas lapelas. Vin outros que describían as túas rúas, Vigo, coa minuciosidade necesaria. Ten o seu punto a Fresca Rosa, a Praia dos Afogados, Tesatas 10, Amor de Serea ou exitosos Fillos do Mar. Incluso vin algún, e perdoen o ataque de vaidade, onde aparecen persoas que forman parte da túa cara máis amarga, Vigo, como sucede no meu recinto gris. Tamén vin cadeiras baleiras e nenos mercando libros de Bob Esponja, non pensen que estou aquí baixo os efectos de algún psicotrópico. Vin desertos culturais, vin ignorancia, señores quedando dormidos no público, ou moito peor aínda, no escenario de algún acto de relevancia capital. Vin pasotismo, estupidez, desinterese, prepotencia, institucións ancoradas no pleistoceno, machismo, galegofobia. Mais isto, e entendan o que quero dicir, non me interesa o máis mínimo. A min interésame a vontade, os motores que fan avanzar unha estrutura, os televisores de plasma, pero tamén os de tubos catódicos que, pese ás dificultades, funcionan, porque hai alguén coa habilidade de investir o seu tempo e o seu esforzo para que así sexa. Interésame os nenos e as nenas que se emocionan, e as persoas adultas que se emocionan, e o profesorado que alenta a lectura, e as nais e os pais que lle len contos aos seus picariños antes de dormir, e os libreiros que engalanan os seus escaparates co libro galego, e que se esforzan para que esta engranaxe non se deteña nunca. Os nosos libros non poden ser invisibles, non poden estar no recanto máis afastado nunha librería ou o que é un auténtico homicidio na sección de linguas estranxeiras. Señores directores das grandes superficies de prestixio, se queren vender libros en galego van ter que facer algunha que outra remodelación de conceptos. Dicía que os libros non poden ser invisibles, as nosas autoras e autores tampouco. Vigo, ti necesítasnos, como sempre nos necesitaches. Necesítasnos con ganas de construir, de seguir sendo filántropos e pro homes e pro mulleres, termo que xa que non ven no dicionario, tócame inventar, da cultura galega. E porque precisas de nós, Vigo, tes a obriga de fornecernos de plumas para reemplazar as que nos van caendo por cansanzo ou as que directamente nos son arrincadas de raíz. Porque nós queremos
seguir sobrevoándote coas nosas letras. Vigo, eu lévote tatuada no corazón, porque ti és